Ola, imos comezar a nosa grabación de hoxe mirando como se fan os procedementos almacenados. Vendo un pouco de PLSQL, imos empezar coas funcións, para o cal o primeiro que temos que facer é activar o usuario HR, que é o que trae por defecto Oracle para facer probas, e que co mesmo usuario co que fixemos o exame de SQL. Para iso entramos con System, Password Oracle, vale? Entón imos aquí a Administración, Database Users, Manage Users, e entón aquí vemos que HR ten aquí sabemos que non ten o mesmo aspecto que os outros. Clicamos nel e vemos aquí en Account Status que está digamos desactivado, non? Que está non pode entrar na base de datos. Entón, decimoslle unlocked e poñemos unha password porque vemos que a password está expirada. Imoslle poñer de password Oracle, por exemplo, cada un que lle poña que queira, alteramos o usuario. Vemos que este usuario HR ten os seguintes permisos, vou volver outra vez a xanela anterior. Vemos que ten estes dous permisos, vale? Estes dous privilexios para poder conectarse a base de datos. Este é o primeiro. O segundo é para poder crear obxectos en todos os table spaces. E despois pode crear links na base de datos. Isto non o vemos neste curso, vese nos cursos de administración, o que son os links, son para facer bases de datos distribuídas en varias máquinas. Vamos a poñer tamén que poida crear sinónimos, aínda que nos non vimos o que era un sinónimo, que poida crear tipos, vistas materializadas, roles, tablas. Este non fai falla porque este rol resolve xa ten este privilexio de create tabla, create vista, e vamos a poñer tamén poder crear procedementos e triggers. Ben, ímolo alterar. E xa temos o noso usuario HR perfectamente posto. Bueno, venimos aquí aos comandos para poñer. O primeiro que temos que ver é que este o Apex ten unha particularidade, ten unha forma de poder programar procedementos almacenados e triggers, pero que a verdade é que non é moi boa. Polo tanto, nós ímolo facer en modo texto. Ímolo facer con un editor de texto e correlo co SQL Plus e despois mirar aquí os resultados se queremos. Ben, entón, o primeiro que temos que saber ao facer unha función é, vou abrir un editor de texto, por exemplo este. O primeiro que fago é guardalo, por exemplo, funcións.sql. Vale. Entón, o primeiro que temos que saber sobre as funcións é como se crean, cal é a sentencia de creación dunha función, vale? E en que se diferencian as funcións dos resto dos procedimentos que imos ver ou que particularidades teñen. Para iso poñeríamos create function, despois poñeríamos un nome a nosa función. Por exemplo, imos crear unha función a que se lle pasen dous parámetros, poñamos por caso o ancho e o alto dun paralelogramo e me devolva a área, ¿no? Que é simplemente multiplicar. Vale, pois, por exemplo, chamaríamoslle área e recibe dous parámetros. O primeiro que temos que saber en Oracle é que as variables, os parámetros, todo, hai que poñerlles un tipo de dato. E ese tipo de dato ponse despois do nome da variable, non se pon antes, como noutras linguaxes de programación. Eu, para diferenciar variables de parámetros, de nomes de campos, etc., poño os parámetros, comenzan con p barra baixa para despois eu no meu código saber que iso é un parámetro. Veremos por qué. Ben, entón voulle poñer, por exemplo, ancho, que vai a ser un number, e alto, que vai a ser un number. Vale.
Unha vez feito isto, esta función vai recibir estes dous parámetros, non me vou a parar no que é un parámetro, porque supoño que o saberedes de programación, do módulo de programación, pero, en principio, estes son unhas variables onde eu vou guardar o dato cando eu chame a función. Cando eu chame a función, eu vou a chamar con parámetros reais e estes parámetros reais vanse guardar aquí e eu despois vou nos poder usar para que a miña función área poida funcionar con varios valores distintos, chamándoa con varios valores distintos. Despois teño que poñer o tipo de dato que retorna. Ben, pois retorna un number. É dicir, vai a devolver un número, porque vai a devolver a área. Despois poño as. Tamén podo poñer is en lugar de as. E despois o código comeza con un begin, end e unha barriña destas. Por que teño que poñer esta barra ao final? Esta barra teño que poñerla ao final se eu despois fixera aquí outras cousas, outras sentencias. Porque se vos fixades en SQL, en Oracle, as sentencias rematan con un punto e coma. Entón, ten que haber algo que lle diga a Oracle esta sentencia créate rematou. E non vale un punto e coma, porque por aquí imos ter sentencias que rematan tamén un punto e coma. E tampouco vale dicirlle un end, porque podo ter varios begin ends anidados, xa veremos máis adiante. Polo tanto, rematamos ao final cunha barra. Ben, entón, que ten que facer a miña función? A miña función ten que multiplicar estes dous números de aquí. Ben, pois, por exemplo, collo unha variable, vedes que lle chamo con v, por exemplo, varea, que vai ser igual a o ancho multiplicado polo alto. Ben, o primeiro que temos que ver é a asignación que é dous puntos igual. En lugar de un igual só noutras linguaxes de programación, por exemplo, en Java, pois isto poñeríase así, varea igual a p ancho, etc. Por qué? Porque isto de aquí sería unha asignación, é dicir, o que se fai á dereita, a operación que se fai á dereita, gárdase o valor nesta variable, mentres que a igualdade, é dicir, cando eu quero facer un if, poñería unha cousa así, varea igual a 3, por exemplo, sería unha cousa así en Java, bueno, con os paréntesis. Entón, isto de aquí é a asignación e esta de aquí é a comparación de igualdade. Teñen que ser distintas, se nos equivocamos e facemos unha cousa así, danos un erro. En Oracle o que sucedeu no SQL é que eu xa tiña o igual para comparar. É dicir, eu nunha sentencia SQL fago o meu select, que sexa, e poño where, por exemplo, id igual a 3. Entón, o que non se iba a facer para o PLSQL é definir o igual como asignación e cambiar todo o SQL para que agora admitamos o igual a igual. Polo tanto, o que se fixo foi unha solución intermedia porque o SQL é anterior ao PLSQL e entón en PLSQL a asignación decidiuse facer con dous puntos igual. Ben, como eu teño aquí unha variable, teño que declarala, é dicir, teño que decir de que tipo é. Isto faise antes do begin. Entón aquí eu poñería varea, da igual as mayúsculas e as minúsculas, varea number. Moi ben, unha vez feito isto, xa teño en varea, teño o meu resultado, o que eu quero devolver, retorno, return varea. De acordo? Entón, unha vez feito isto, a miña función vaise crear cando eu corra este script no SQL+. O que pode suceder é que eu teña erros de compilación ao crear esta función.
pero Oracle crea a función área. Polo tanto, se eu quero modificala e despois volver a creala, lóxicamente tería que facer un drop function área e despois create función área outra vez con todo o código como hai que cambiálo, non? Polo tanto, para evitar facer isto, eu podo poñer en Oracle create o replace función área. Isto que quere dicir? Que vai a crear a función área se non existe e se non vai reemplazar o código pola función na función área que xa exista na base de datos para ese usuario. Hai que ter cuidado co create o replace, non vai a ser que eu teña unha función chamada área que faga outra cousa e a estea machacando con esta de aquí. Ben, vou guardar isto e vou abrir o SQL Plus. Vale? Aquí o teño. Vou no levar ao espazo da dereita. Moi ben. E entón aquí eu simplemente vou me conectar connect hr /oracle, que é o seu password. Estou conectado e agora o que teño que facer é executar funcións.sql. Función creada. Non me deu erros. Se me dera erros, vamos a poñer un erro, por exemplo, vamos quitar este punto e coma e vou facer o mesmo, chamar a funcións.sql. Vale? Vaime dicir advertencia, función creada con erros de compilación, pero fixadevos que creou a función. Por eso yo poño o replace para non ter que andar. Ben, como no creou con erros de compilación, eu quero ver estes erros, entón podo poñer show errors e dime o erro que me deu. Vale? Entón dime se ha encontrado el símbolo return, entón eu miro, cando se esperaba uno de los siguientes, e entón pongo aquí algo que eu debería ter posto en vez de return. Entón eu xa me dou de conta de que isto é un erro de sintaxe. Ben, vou facer o mesmo outra vez e teño a miña función creada. Moi ben. Como usar unha función? Moi ben, pois as funcións, o que non se pode facer nunha linguaxe de programación é de repente poñer un 3. Imaginade que eu poño aquí 3. E entón, dime, como que 3? O 5. Bueno, neste caso, o que fai é poñer a liña do... Como lle puxen os erros, o que fai é poñerme a liña da función, non? Que está. Pero, por exemplo, supoñemos que eu poño hola, dime comando desconocido, 45, número de línea no válido, etc. É dicir, eu non podo poñer un valor, simplemente, no SQL. Entón, eu, para usar unha función, teño que ou ben asignarlle o valor de retorno a unha variable ou ben seleccionala. Vale? É dicir, eu podo facer algo como así, select area 3, 4 from dual, por exemplo. É dicir, estou seleccionando isto e o que é moi importante de entender é que o que é a chamada á función vaise substituir polo que devolva a función. É dicir, isto vai devolver 12, porque me vai multiplicar o ancho polo alto, me vai devolver 12, e é como se o meu select fose select 12 from dual. E entón, aquí mo pon. De acordo? Entón, é importante porque nos procedementos almacenados os valores de retorno funcionan de maneira distinta. Entón, nas funcións, o que é a función substitúese polo valor de retorno, o que é toda a chamada a función. Por iso eu teño que metela nun select ou asignarlla a unha variable. De acordo? Ben, xa vimos isto, a nosa primeira función, para ver un pouco
pois como a sintaxe, imos facer unha función un poquinho máis complicada. Se eu quero ver o código, por exemplo, podía facer area, vale? Ou desc ou describe. Dime, é unha función que retorna un número e os argumentos son pancho, palto, que son un number, e son de tipo int. Ben, é moi importante isto de entender os argumentos porque os argumentos teñen unha particularidade especial que é que os argumentos non poden ser modificados dentro do noso código. É dicir, eu non podo facer algo así. Por exemplo, pancho é igual a pancho por palto, que é unha cousa que poderíamos pensar de facer, é dicir, aforme ter que declarar unha variable, eu digo, bueno, pois multiplico o ancho polo alto e gardo o valor en pancho e retorno pancho e me quedo tan ancho. Pero neste caso non funciona porque eu non podo asignarlle valores a un parámetro. É por iso polo que os parámetros lles poño p barra baixa e as variables v barra baixa, para saber que é o que podo modificar e que é o que non podo modificar, que é un parámetro e que non, porque moitas veces o que adoitamos a facer é que lle poñemos nomes coherentes ás cousas, por exemplo, ancho e alto, vale? Poñamos que eu aquí lle poña ancho alto, e despois a min gustaríame definir unha variable chamada tamén ancho, porque é o ancho de outra cousa, e entón teño que, se facedes programas longos, programades, moitas veces seguramente vos sucedería, andarmos a poñer ancho 2, ancho de outra cousa, ancho barra baixa outro ancho, cousas así, non? Entón, para evitar isto, eu adoito a diferenciar as cousas desta maneira, pero non é obrigatorio, lóxicamente, é simplemente estilo. Ben, entón xa vimos o que son os parámetros, como se crea unha función que retorna, como se crea unha variable, como se define unha variable. Se un destes parámetros, por exemplo, fora un varchar, imaginemos, eu poñería o así, é dicir, non na declaración dos parámetros non hai que poñer o número de bytes que ten, o número de caracteres que ten, poñería o así, pero na declaración das variables sí, é dicir, eu aquí teria que poñer varchar2 de, por exemplo, 16. De acordo? Ben, imos deixar como estaba. Moi ben, pois esta sería a nosa primeira función, pero estas funcións, así non son moi útiles, as funcións son útiles cando acceden á base de datos e fan operacións coas cousas que hai na base de datos. Por exemplo, no exame de SQL mandábasevos calcular o salario total dun empregado. Vale? Vou describir a táboa employees. Vale? Lembrade que tiñamos o salary, que é un número, e tiñamos a porcentaxe da comisión. E tiñamos que estar no noso select unha e outra vez poñendo o salario e a porcentaxe da comisión e andalos multiplicando e que se el NVL e que se tal e que se. Bueno, pois entón eu vou facer unha función que colla o salario e a comisión e os multiplique. O primeiro que podería pensar é modificar ou facer unha función estilo a miña función área. Non? Por exemplo, vou copiar e pegar, ou vou facer simplemente así, crea o teu replace función salario total, vale? O que eu lle pase o salary, perdón, o salary e a comisión. Non teñen por que chamarse igual que os campos, vale? Como eu ademais lle poño barra baixa, xa sei que é un parámetro. Retorna un número, vale? As, ben, e entón aquí lle chamo v salario total, por exemplo,
e entón facer exactamente o mesmo. Fixadevos a función NVL, como é unha función xa definida por Oracle, o que vai facer é, na chamada a esta función, vaime substituir polo que devolva a función. É dicir, NVL é unha función que ten un return que retorna o primeiro valor se é non nulo ou un 0 en caso contrario. Ben, e o que teño que devolver é V salario total. Ben, vou guardar, vou compilar isto, creouse perfectamente, e entón, por exemplo, a miña select podería ser, select do exame, select first name, last name, salary, salario total, e paso yo salary e a commission PCT from employees. E antes disto voulle poñer un alias, porque senón na cabeceira do campo vai me sair todo isto. Ben, entón, fixadevos que eu chamo con first name, last name, que son campos, e despois quero que se poña o salario total, que é a función, a que lle paso o que haxa no campo salary e o que haxa no campo commission PCT, porcentaxe de comisión. Entón, eu fago todo isto e aquí estaría, por exemplo, Marvis ten un salario de 6.500 e un salario total de 6.500, Herman Baer, etcétera, etcétera. Vedes que no SQL Plus non saen as cousas moi, digamos, todo na mesma columna, porque, digamos, todo na mesma fila, porque non están formateadas. Fixadevos que first name, para poñer Jennifer, ocupa todo isto, porque first name realmente é un campo que está definido como moi grande. Entón, o que podemos facer é formatar as columnas, se queremos, no SQL Plus. Isto faise con call ou column, por exemplo, first name, format, por exemplo, 20, vale? Isto quer dicir que sexan 20 caracteres, call last name, format a 20. E agora volvo a facer a miña select, que estaba por aquí arriba. Epa, a ver se atopo. Vale, que esta de aquí. Punto e coma. E isto é outra cousa. Xa vexo o meu first name, o meu last name, o salary e o salario total. Ou senón tamén o podería ter feito aquí, no Apex, poñer a mesma select, e o vería Luís. Que lle pasou a isto? Porque eu estou como system, vale? Fixadevos user system, non estou como HR. Entón, eu podería facer isto, vale? É dicir, dame todo isto da táboa employees do usuario HR. Vale? Isto define un pouco, os que traballades con MySQL, aquí poñeríades o nome da base de datos, nos ponemos aquí o nome do usuario, porque os que das táboas están no usuario, ou facer logout e logarnos con
co usuario HR. Que sucede? Salario total, identificador no válido. Por qué? Porque esta función salario total tampouco é de system do usuario system, é do usuario HR. Por lo tanto, eu teño que volver a poñer hr.salario total. E aquí xa me sairían as cousas. Ímonos fixar, casi todos teñen o mesmo salario total que o salario. Ten que haber algún por aquí que teña unha porcentaxe de comisión. Non vexo ningún. Por Dios. Vamos a poner 50. Por exemplo, este, John Russell, ten 14.000, cobra 14.000, pero de salario total ten 19.600, tamén estes, a partir de aquí, todos teñen unha porcentaxe de comisión que non é nula e, polo tanto, todos eles van a ter un salario total distinto ao seu salario. Entón, fixadevos como eu, bueno, antes de nada, para non ter que andar poñendo hr punto en todos lados, vou facer logout e vou logarme con hr de password Oracle e así xa podo poñer aquí as sentencias, fixadevos que agora o usuario é hr. Ben, entón fixadevos como eu podo usar as funcións dentro dos meus selects. Vale? Podo seleccionar o que é o resultado da función, from dual, por exemplo, ou podo inserila nas miñas selects. Ben, a partir disto vamos a ver dúas cousas. Primeiro, esta función así posta non está moi ben feita. É dicir, está ben feita e funciona, pero o problema que ten isto é que, fixadevos na select que eu poño, vale, que é esta de aquí, como é a chamada a función, supoñamos que mañán o salario total dun empregado calculase con o seu salario base, a comisión e, por exemplo, un bonus que aparece nun campo da base de datos. Vale? Ou me alteran a táboa para poñerlle un bonus a maiores que cobran os managers, por exemplo. Entón, aquí tería que modificar na miña función vsalario total para poñerlle sumarlle o bonus, pero ademais tería que modificar todas as chamadas ás funcións, todos os selects onde eu tivese a chamada á función. Polo tanto, digamos, esta función salario total non é moi útil, porque eu teño que modificala aquí e andar a modificar tamén todas as chamadas á función. Vale? Tería que fozar no Oracle, no código dos procedimentos da función, pero tamén tería que ir ao código PHP ou JSP ou o código que fagades cando programedes en web e modificar todas as selects. Tería que chamar aos programadores ou eu ou chamar da base de datos que me cambie a función e despois eu andar a toquetear todo o código onde aparece a función que acabo de facer. Polo tanto, sería mellor que a miña función salario total, en vez de recibir as dúas cousas que ten que multiplicar, recibise o ID do usuario e que lle calcule o salario total. Ímolo facer así, pero antes imos ver outra cousa. Este salary number, IPCT number, por exemplo, está ben porque eu sei que salary é un number. Antes de escribir a táboa e vin que era un number. E a porcentaxe de comisión tamén é un number. O problema que ten isto é que se mañá mo cambian, polo motivo que sexa, o salario non o van cambiar, nin a porcentaxe de comisión, pero si pode suceder con outros parámetros, como por exemplo os identificadores. Non? Hoxe teño un DNI e mañá podo ter un identificador numérico. Polo tanto, o problema que isto ten é que se me cambian o dominio do campo na base de datos, tamén teño que andalo cambiando na función. Polo tanto, o que é máis doado é, en lugar de dicirlle o tipo de dato que ten,
explícitamente dicirlle que teña o tipo que ten o campo na base de datos cuxo valor se vai meter no parámetro. É dicir, por exemplo, se eu sei que P-salary o que me van a meter vai ser un valor dun salario, do campo salario da tabua employees, eu podo poñer employees.salary tanto por cento time. Que quere dicir isto? Quere dicir que P-salary vai ser o tipo de datos que teña o campo salary da tabua employees. E a comisión igual. Podo poñer employees.commission pct tanto por cento time. E realmente vou retornar un number ou podo incluso tamén poñerlle que retorno un salario realmente. Ben, entón, isto quedaría igual, eu podo guardala, a miña función, vou na compilar, función creada, e isto funciona exactamente igual que funcionaba antes. Podo facer a miña select de antes, vou a facer aquí, select first name, last name, salary, salario total, salary, comisión, pct, as sal total from employees. E funciona exactamente igual que a outra, vale? Pero é moitísimo máis cómodo porque eu, se me cambian o tipo de dato, aquí, pois, bueno, xa me chamarán a función como sexa, terei que retocar seguramente a función, pero non teño que andar pensando, digamos que está as variables e os parámetros están, digamos, unidos ao tipo de dato que haxa na base de datos. Isto faise, lóxicamente, cando as variables ou os parámetros van guardar valores que están nun determinado campo da base de datos. Ben, imos... Unha vez que vimos isto, imos ver entón como faríamos a nosa función para que, en lugar de recibir o salario e a comisión directamente, ¿vale?, recibiramos un empregado, que sería un employees.employeeID tanto por cento time. ¿Vale? Retorna un salario as. Ben, entón aquí o problema que temos é que agora temos que seleccionar o salario e a comisión e a porcentaxe de comisión, porque agora xa non nos la pasan por parámetro, o que nos pasan por parámetro é o ID. Para isto, a primeira sentencia que imos ver de interacción das funcións e os procedementos almacenados coa base de datos é a sentencia select into. Por que chamo select into? Porque eu non podo facer un select normal, como noutros PLSQLs, de outras xestores de base de datos. O que a mí me gustaría facer sería select salary, commission pct from employees, pero lóxicamente non quero todos os empregados, quero where employee ID igual a p.p/employee ID. Fixadevos que ao poñer yo p/, se eu lle chamara a employee ID, eu poñería where employee ID igual a employee ID e daríame un erro. Pero poñer yo /, xa son dúas cousas, e entende que xa son dúas cousas diferentes. Ben, o problema que ten isto é que eu esta select non a podo deixar así. Eu non podo dicirlle ora que fai esta select
e colle os valores de salary, comisión PCT e deixaos aí no aire, non? Senón que eu teño que dicirlle que os meta nunhas variables. Entón, entre os campos e o from, teño que poñer a palabra clave into e poñer as variables, tantas variables como campos estea seleccionando. Entón, vou chamar así, porque son variables, from employees. Ben, polo tanto, teño que definilas aquí. vSalary vai ser un employees.salary tanto % type e vCommission PCT vai ser un employees.commission así, PCT tanto % type. Ben, unha vez feito isto, xa teño as miñas dúas variables definidas, que son estas dúas, e podo traballar con elas. Por lo tanto, vSalario total, que eu teño definido xa arriba, vai ser vSalary por vCommission PCT. E retorno ao salario total. Entón, fixadevos que esta función é moito máis flexible, eu paso o ID dun empregado e el calcula o salario total. Que mañán teño que sumarlle un bonus? Bueno, pois tería que seleccionalo aquí. Select salary, commission PCT, coma bonus, from, into tal, from, employees, e aquí a select pode ser tan complexa como queirades, é dicir, pode poñer from employees, facer un join de 7 tábuas, da igual, eu selecciono os campos que quero e os meto nas variables que a mí me dá a gana. De acordo? Vou guardar esta función e vou, entón, modificala. Chamar así. Creo esa función e agora fixadevos que o meu select first name, select first name, last name, salary, salario total, onde lle pasaba o salario e a comisión PCT, agora só lle paso un parámetro que é o employee ID a salario total. E entón funciona exactamente igual. A diferencia que hai é que eu agora estou pasando o identificador do empregado e el calculame o salario total. Ben, que vimos neste vídeo? Vimos como se crea unha función, salario total, por exemplo neste caso, e como facer o noso primeiro select contra a base de datos para sacar campos, metelos dentro de variables e poder traballar con eles e devolver un resultado e como se usa unha función dentro dun select. Vemos, por exemplo, neste caso, eu uso a función salario total dentro dun select, ou a selecciono a ela soa, ou a meto dentro de outra select, ou, no caso dos procedementos, podo asignarlle a unha variable. É dicir, eu podo facer vSalario total, igual a, e chamar a miña función dentro de outra ou dentro dun procedimento almacenado. Son as dúas formas de chamar as funcións. Moi ben, no seguinte vídeo seguiremos vendo un pouquiño máis disto, falando das posibles excepcións que pode lanzar esta sentencia de aquí, select into. Gracias.